Temos novidades nas restriccións e aquí estou eu para explicarches en menos dun minuto. Agora Galicia queda dividida en 4 niveis de restriccións. No nivel máximo, están prohibidas as reunións de non conviventes, o concello queda pechado perimetralmente e a hostalería tamén continúa pechada. No nivel alto, a hostalería queda aberta cunha ocupación máxima do 50% nas terrazas. No nivel medio, a hostalería abre nun 30% no interior e un 50% nas terrazas. E no nivel menor, atópanse o resto de concellos de toda Galicia. E a hostalería abre nun 50% no interior e un 75% nas terrazas. Ademais, os establecementos hostaleiros amplían o seu horario ata as 9 da noite en todos os municipios, a excepción dos 3 que están no nivel máximo. En canto a mobilidade, está permitida en toda Galicia, a excepción dos concellos no nivel máximo. Por último, queda prohibida a reunión en domicilios con non conviventes. Fora do domicilio poderán reunirse ata 4 persoas non conviventes nun espazo interior e ata 6 persoas en exteriores. Todas estas medidas entran en vigor a partir deste venres 19 de marzo.